O Hospital do Barbanza acolle dende hoxe 3 xornadas dedicadas á xestión da vulnerabilidade no século XXI. Esta mañá o psiquiatra Raimundo Mateos afondou sobre o edadismo e facerse vello na sociedade actual. O Salón de Actos do Hospital do Barbanza abriu as súas portas para acoller unha iniciativa da UPA de Ribeira e da área sanitaria titulada A xestión da vulnerabilidade no século XXI, retos, transformacións e perspectivas. Unha actividade impulsada para afondar en diferentes cuestións e que está aberta a todos os públicos. Queremos ser moi cercanos ao hospital, a todo o persoal do hospital, a todas as persoas que teñen que vir ao hospital por doenzas, polo que sea, as súas familias, e porque, bueno, pois neste momento pois a sociedade está cambiando moi rapidamente. Temos cantidad de situacións que agora son bastante complicadas e, bueno, tratamos temas, por exemplo, como tratar o xeco maior, é dicir, o tema do edadismo, non, a veces a discriminación por tema de idade, estas cousas son moi importantes, non? A linguaxe que utilizamos ca xente, como nos adaptamos, non? E tamén tratamos outro tema que é o tema é dicir, cambiando de rol, non? O médico, non? Cando pasa a ser o paciente, a medida que vai avanzando a súa idade, esta temática abordarase na charla que desenvolve mañá mércores a partir da 1:30 da tarde no Salón de Actos do Hospital do Barbanza. E logo despois, finalmente, a última charla, a última xornada que vamos a ter, que vai ser pasado mañán, tamén é un pouco ver como esa vulnerabilidade nunha sociedade tan cambiante como nos podemos un poquinho facerlle frente e dar resposta, non? Creo que é moi importante a humanización da sanidade e a humanización en todos os aspectos e ámbitos da vida. Charlas abertas a todo o público e que estarán impartidas por diferentes profesionais. Algúns do mundo da saúde, despois hai unha persoa que é o delegado episcopal de saúde integral, que é don José Ramón Amorpán, que é un pouco que nos axuda a organizar estas xornadas desde o arzobispado e desde tamén a unidade pastoral de Ribeira. Igual que se quere dotar de ferramentas a profesionais sanitarios, pero tamén á sociedade en xeral. Sabemos realmente o que supón este paso dos anos en cambiar e adaptarnos a este novo estado? Vivimos nunha sociedade plural, en continuo cambio. A inclusión da muller na vida laboral, a economía social, o aceleramento coas novas tecnoloxías, o aumento da esperanza de vida, o que supón que pensemos que cambios se poderían realizar na atención para unha mellora na saúde integral. A loita ou a adaptación da vulnerabilidade e a fragilidade na sociedade é unha meta que se persegue desde anos atrás no contexto sanitario. Esta actividade arrancou esta mañá coa ponencia do psiquiatra Raimundo Mateos. Un referente no ámbito da psiquiatría e xerontoloxía. O profesor Mateos é profesor titular universitario na área de psiquiatría da Facultade de Medicina de Santiago de Compostela e desempeña tamén unha labor fundamental como coordinador da unidade de psicoxeriatría do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, contribuindo así de maneira destacada ao estudo da atención en saúde mental dos nosos maiores. O título da súa charla, Facerse vello na nosa sociedade, reflexión sobre o edadismo, era unha clara síntese do problema que abordou. O edadismo pode ser unha discriminación a unha persoa por razón da idade. Por tanto, se pode dar a todas as idades, é certo. Certo, o edadismo desde a máis terna infancia, típico na xuventude e tamén na edad avanzada. O edadismo é a terceira gran forma de discriminación social despois do racismo e o sexismo. Esta frase gustoume moito que, por lo menos na página web da Real Academia Galega, ven así, o sea, se añade este comentario con que estou absolutamente de acordo. O importante ismo, a terceira fonte de discriminación social, despois do racismo e do sexismo. Mañá, o doutor Francisco Javier Barón, oncólogo e membro da Real Academia de Medicina de Galicia, protagonizará a segunda xornada e afondará no cambio de rol o médico enfermo.